Bueno, boas tardes a todos. Para min é un placer, xa o dixen ao inicio cando comezou Guadalupe Vázquez ca súa presentación na súa obra. Estar hoxe aquí é un soño feito realidade. Son moitas mans axudando a que isto se convirta nun espazo social, cultural e de ocio para todos aqueles que queiran achegarse aquí a esta maravillosa contorna que temos aquí na Escola do Vilar e aquí na nosa praia de Arnela. Dar gracias en primeiro lugar, como xa fixen con Guadalupe, que sempre está aí para apoiarnos aquí a Modesto, Fisterrán de Pro, que xa o temos tamén na casa. Tiramos del seguido e nunca di xa pode haber o que haxa, que sempre nos di que sí. Entón, é un placer presentarvos aquí a nosa pequeniña, pero non deixa ser grande, biblioteca rural, que todo aquel que queira achegarse ás nosas letras e profundizar na nosa esencia, que veña aquí a compartir este espacio maravilloso reconvertido da nosa escola unitaria. Gracias Modesto, gracias a todos por estar aquí e deixo-vos xa con el, que quen mellor para contarvos todo o que nos leva nos miolos. Grazas. Boa tarde. A verdade é que eu estou en familia, non? Porque eu, además de ser fisterrán, lóxicamente, eu criei nas Caselas. Eu son da aldea tamén, cando a xente me dice, non sei que, eu fisterrán da aldea. Eu sempre fun da aldea, eu criei-me aquí. Meu pai, cando miña nai era nova, el navegaba, miña nai tiña medo de curar en Fisterra, e quedábamos con meus abuelos, non? Do Caballero, que é unha familia tamén grande, non? Unha familia numerosa. Eu, polo tanto, desde o primeiro día que falei con Bosco, encantado de colaborar en todo. Quero aproveitar que estades hoxe aquí para pedirvos que as respaldedes. Estas mulleres están facendo un traballo impresionante desde o primeiro día. Botaron a andar un labor ímprobo, porque eu son consciente da dificultade que ten levar a cabo iniciativas no ámbito rural, porque, lamentablemente hai moita deslocalización, facer as cousas no ámbito urbano sempre é máis sinxelo que facelo nas aldeas e nas parroquias, e elas desde o primeiro momento colleron un timón con moita ilusión. Eu falaba con elas para as cousas, as festas de San Vicente, elas pedíanme unha colaboración, eu ao contrario, para min eso non é ningún traballo, todo o contrario, eu na medida das miñas posibilidades animeinas a ir para adiante, non só facer, sino transmitir ese labor, que a veces fanse as cousas, pero non chegan porque ao mellor non teñen esa cobertura mediática tan necesaria para que as cousas se vexan. Entón, falei con elas, viñes consellos, usar os medios de comunicación nesa vertente que teñen social, que contribúen a espallar a información, porque, como digo, a veces fanse cousas que a xente injustamente pensa que non se fan, e elas a prova é o labor que están facendo. Non hai máis que ver o que levan feito hasta ahora, e ahora mesmo eu que levei unha sorpresa impresionante ver esta biblioteca, da nada prácticamente, como quen di, ou aparentemente, porque tras hai moito traballo, son consciente, porque falo moito con Eva, comenten o que ten que facer, a administración a veces ten os seus tempos para dar respostas ás iniciativas, pero é un orgullo ver que nun lugar como este, ver este volumen, este inxente volumen de obra, en todos os xéneros, poesía, ensaio, novela, e hai de todo. É moi importante, que as bibliotecas, a fin de contas, son espacios vivos. A biblioteca é un lugar no que podemos adentrarnos nos libros como lugar, digamos, propio para o coñecemento, pero tamén para o lecer. As persoas maiores necesitan a veces a lectura para distraerse, ter a mente ocupada, loitar contra esas enfermidades que hoxe nos asolan, como pode ser a demencia ou o Alzheimer. A lectura é sempre unha boa saída para estas cousas. Ter aquí, neste lugar, unha biblioteca así, o primeiro que quero darles a noraboa por este traballo tan importante para todos. Eu veño presentarvos agora a obra de Don Emerito. Sabedes que nós hai uns anos botamos a andar unha iniciativa que é unha iniciativa pioneira en Galicia, que un concello, neste caso o concello de Fisterra, un concello pequeno, leve a cabo a recuperación da obra literaria dos seus referentes culturais. Nós temos unha impresionante tradición cultural
cultural, pero ata agora tiñamola de oídas, non? Todo o mundo escoitara falar de Don Emerito, todo o mundo oíu falar de Don Paco Morís, todo o mundo oíu falar de Alejandro Finisterre, de Ramón Marcote, de Castro Insua, pero, lamentablemente, as súas obras non estaban, non? Exceptuante Don Paco Morís, que foi o único que publicou en vida, Alejandro Finisterre, lóxicamente, que é un autor contemporáneo, os autores que nos recuperamos non tiñan prácticamente obra, non? Don Paco sí, que Don Paco foi académico. Fisterra ten, ademais, algo moi importante, que ten tres autores, xa de ben, tres autores que foron membros da academia, non como numerarios, pero sí como correspondentes. E un, moi importante, de Sardiñeiro, sexa aquí ao lado, foi Ramón Marcote, Ramón do Amaro, que foi membro fundador da Real Academia Galega, membro fundador desde A Habana, cando ainda se estaba constituindo, Manuel Murguía ainda non era presidente da Academia, xa se creara na Habana un movimento que era a Asociación Iniciadora e Protectora da Academia, e que nace no Centro Galego da Habana, que era o gran vieiro intelectual e cultural de Galicia. Na Habana é onde se crean todo o elemento simbólico de Galicia. Na Habana cántase por primeira vez o himno de Galicia, na Habana ízase a bandeira galega por vez primeira, na Habana nace a Real Academia Galega, na Habana publicase Follas Novas de Rosalía de Castro, e Ramón Marcote foi a figura máis importante de Galicia xunto con Murguía. Murguía representou a Galicia interior, foi o gran atriarca das letras, Arteixán, e Ramón Marcote, Fisterrán de Sardiñeiro, foi o gran impulsor da cultura galega desde a emigración. Todos sabemos o que foi a emigración para Galicia, non fai falta que eu vos diga nada de emigración, porque todos, de alguma maneira, temos emigrantes na familia ou tócanos de moi cerca. E que pasou en Fisterra? Pois que temos tres: Ramón Marcote, Alejandro Finisterre e Don Paco Morís. Eses tres foron académicos. Eso é moi importante que o saibamos, porque iso tamén nos dá altura, non? Que poidamos dicir, hoxe estamos celebrando as letras galegas. Eu estes días estive polos coles falando con rapaces, outro día estive en Muxía, e claro, falábamos de Luis Aguillarte, e ao mesmo tempo recordáballe que os muxiáns tiñan a unha figura que foi homenaxeada das letras galegas, Gonzalo López Avente. E para unha persoa en Muxía ten que sentir orgullo, porque é un dos seus. É unha persoa que é do seu povo e que foi homenaxeado coas letras galegas. Pois nós temos a tres autores. Temos a tres autores que foron académicos, que non foron homenaxeados co Día das Letras Galegas, pero que algún deles pode serlo. Pero bueno, é difícil, pero bueno, o mellor Alejandro Finisterre, non? Que é unha figura xa de carácter universal. No caso dos anteriores, xa digo, son dúas figuras moi notables. Don Paco Morís foi a gran figura da historiografía de Fisterra. Foi a quen lle debemos todo o que somos. Cando falamos do camiño a Fisterra, os primeiros ensaios publicados foron de Don Emerito. Cando falamos das lendas de Fisterra, da lenda de San Guillermo, do Arasolis, do Monte do Facho, do Cabo, do Cabalo de Ouro, todas as lendas de tradición oral recuperounas antes que ninguén Don Paco Morís. O refraneiro fisterrán é obra de Don Paco Morís. Entón, quer dizer, todo o patrimonio inmaterial ven del. Despois ven outra gran figura que aquí imos presentar hoxe. Fixademos que dúas figuras, non? Que foron dous médicos de Fisterra, dúas figuras que de alguma maneira representan todo o século en Fisterra a nivel cultural e a nivel social, que foron figuras centrais, non? E que se están recuperadas. Por iso, que dicía ao principio, nós estamos levando a cabo unha iniciativa que ningún concello de Galicia, nin cidade o fixo hasta agora. Nós vamos a acabar tendo pois unha gran biblioteca na que estén os clásicos, como digo, desde Don Paco Morís, Ramón Marcote, Alejandro Finisterre, o Capitán Traba, Matías Escariz, que foi un crego de Dullo, que vai ser o próximo, unha figura importantísima que deberíamos empezar xa a posicionar, porque ese sí que foi un gran poeta, porque é o autor que máis poemas en galego publicou en toda a historia da literatura galega. Era cura de Dullo. Foi cura de Dullo hasta 1931. Despois marchou para as Oblatas en Santiago, e pois acabou en Meirás tamén nos últimos anos da súa vida. E Matías Escariz vai ser o próximo, porque eu xa xuntei máis de 100 poemas en galego. Xa digo, ele escribiu máis de 100 poemas en galego que nunca os publicou en libro, pero que saíron espallados en publicacións periódicas, en revistas da época, en publicacións tanto de Galicia como fora de Galicia. Eu xuntei todo ese material
E aínda faltaría a parte en castelán, que escribiu tamén máis de 60 poemas en castelán. É unha obra inmensa, da que vos falaremos cando chegue o momento de dar a coñecer a súa obra, que vai ser, xa digo, de alcance para todo Galicia. Non é só unha cuestión local, como pode ser o mellor o caso de Don Emerito, vale? De Matías Escariz é unha figura impresionante, que ides a escoitar falar moito a partir do ano que era. Pero centrándonos en Don Emerito, por que era tan necesaria a recuperación da obra de Don Emerito? Era moi importante, fundamentalmente, porque non deixou nada escrito. Don Emerito era o contrario, por exemplo, do que foi Don Paco. Don Paco Esmorís era un erudito da cultura, entón el documentaba todo o que facía. Entón hai moitos traballos de Don Emerito que podemos rescatar de publicacións da Real Academia, dos seminarios galegos, do Instituto Padre Sarmiento, en revistas e xornais diversos que publicaba. Pero Don Emerito non, Don Emerito escribía, era moi popular. Don Emerito deixou moito legado na memoria colectiva da xente, porque ainda hoxe a xente maior recorda os poemas de Don Emerito. Iso é unha cousa, é casi un pequeno milagre, porque estamos falando de que Don Emerito morreu no ano 68 e chegou a Fisterra en 1908, fai 120 anos que chegou a Fisterra, e a xente de Fisterra ainda sabe de memorias as cancións, os poemas de Don Emerito. Iso facilitou o noso traballo de catalogación do material, porque había moitas cousas que non tiñamos maneira de plasmala aquí. Nos, ao final, fomos quen de xuntar todos os seus poemas. Aquí está toda a súa obra, tanto en galego como en castelán. Pero, gracias a que tivemos que gravar a persoas que hoxe teñen 95 anos, 94, 90, que foron como las grabando. Hoxe temos, afortunadamente, estes aparellos, que son chamanlle móviles, que todo o mundo andamos con eles, que permiten a posibilidade de gravar as persoas, que senón sería un traballo moito máis difícil, non? Afortunadamente, quedan persoas que trataron a Don Emerito, que estiveron con el no coro, porque Don Emerito foi moitas cousas. Claro, a xente fala de Don Emerito así a lixeira, non? Era o pai do Entroido, era as cancións de carnaval. Non, señor, Don Emerito foi todo que ten que ver ca literatura. Traballou no Don Emerito a literatura vista dende a poesía, un xénero no que ele se dominaba de maneira espléndida. El foi un gran dramaturgo. As primeiras obras de teatro que se levaron a cabo en Fisterra foron impulsadas por Don Emerito. Era un espléndido músico, tiña un oído impresionante, chegou a crear unha banda de música, a única banda de música que houve en toda a Costa da Morte, e que durou desde 1924, de feito fanse 100 anos agora, hasta 1950, en que se disolve polo tema da emigración, fundamentalmente, e, por suposto, o tema da posguerra, non? As dificultades que había naquele momento para manter a xente, a 50 persoas, como chegou a ver a banda de música de Fisterra, en activo. Era moi complicado, indo e hoxe. Pois imaginadevos o mérito que tiña que ter Don Emerito, ou que podía ter Don Emerito, que el chega a Fisterra en 1908 e encontrase unha sociedade, porque eu investiguei e darei a cuestión social de Fisterra deses anos, unha sociedade na que o 90% era prácticamente analfabeto. Ser analfabeto é non saber ler nin escribir. E Don Emerito é capaz de involucrar a esa sociedade, facer. Porque imaginadevos, eu fixo unha carreira, pero non teño nin idea de música. Eu se me poñen un pentagrama ou me poñen unhas notas musicais, tens que ter uns coñecementos. Pois el foi capaz de ver xente que non sabía ler, ni escribir, facer, que fose quen de tocar, de interpretar a música. Entón, claro, eu moitas veces, ainda falaba outro día con Fernando Fraga, que é o director da Escola de Música de C, que é un virtuoso da música, unha persona que toca con Carlos Núñez, que é unha persona dotada, non, desa sensibilidade que ten que ver coa arte, as artes de Apolo, non, a música. El dicíame que estaba maravillado porque, que música como Fisterra, apartado de todo, que alguén fose capaz de facer unha banda de música, e que esa banda de música non fose flor dun día, senón que tivese casi 26 anos de actividade, e ao mesmo tempo que fose capaz de crear unha escola de teatro, que fose capaz de levar todo o que tiña que ver co coro da Igrexa, o coro das Hijas de María, o coro da Igrexa de Fisterra, facendo que a xente que non tiña recursos, non tiña esa habilidade, non? Pois se involucrase de tal xeito que acabasen sendo auténticos fenómenos. De feito, moitos dos músicos que tocaron con Don Emerito, algúns deles marcharon para Argentina, que era
xunto con Cuba, eran os destinos, digamos, mayoritarios da emigración da nosa comarca, desta zona, eran auténticos virtuosos, non? Falaba de Marrasquel, falaba de señor unha rondalla. A primeira vez que a rondalla de Fisterra trascende por riba de calquera outra, porque vos explico un poquinho como é capaz do Benedito de facer eso, que é moi importante, non? Eu eso descubrino na hemeroteca, buscando, pisando moitas bibliotecas, indo a revisar arquivos. Don Emerito, no tempo que estudou Medicina en Santiago, el colabora ca Tuna Universitaria Compostelana. A Tuna Universitaria Compostelana foi decisiva para que Don Emerito tivese esa creencia pola música, non? É curioso, porque Don Emerito fixo medicina con Castelao, os dous estudaron medicina, levaban 2 anos a Castelao, e fixadevos que os dous foron grandes das letras, nada aportaron a medicina. Bueno, Don Emerito sí, porque era médico rural, pero Castelao veio el sempre e di, non, estudiei medicina por amor ao meu pai e deixeina por amor á humanidade, non? Como que eu, a miña vocación non era eso, imaginadevos que eu teño que... Claro, ele sabía que, bueno, tiña que estudiar como moitos que os pais tiñas que ser para abogado, tiñas que ser para médico, para maestro, e había moitas persoas que non tiñan esa vocación. Entón, Don Emerito e Castelao é curioso, que teñen moito en común, ademais, hasta o feito de que un de Porto de Mar, porque de Rianxo, el de Corcubión, o de Fisterra, máis ben, porque claro, Don Emerito, claro, de onde Don Emerito? Don Emerito é Fisterán, que eu falo moitas veces de Corcubión e todo o tema, bueno, naceu en Corcubión, pero é Fisterán. É un Fisterán porque ser Fisterán vai máis alá do que pon o DNI, non? É de onde un se sinta identificado, e a vida de Don Emerito transcorre aquí. Don Emerito, no tema do coro, do tema da igrexa, por exemplo, é unha figura central, non? E moitas veces lamento moito, non, que haxe ese olvido, non? E dá moita pena que, por exemplo, unha institución tan importante como a igrexa non querías, pois hai que recoñecer a esta persoa, non? Eu síntome, soy moi honrado, non? Porque cando fixemos a presentación en Fisterra, na Praza da Constitución, que quixeran, non? Ou nos facilitaran a posibilidade de que bailasen as bailarinas da danza dos paus, porque Don Emerito foi quen fixo esa letra, non? Entón, iso é moi importante, iso é moi bonito, non? Que se repoña en valor eso, non? Cancións como Muerto el Redentor, porque en la cruz, moitísimo, o que ten que ver a Semana Santa, que a nosa Semana Santa é a gran celebración, o que nos fai trascender, non? Fisterra é, xunto con Viveiro e Ferrol, ten unha das 3 Semanas Santas de interés turístico, non? E son, para nós, o gran orgullo como Fisterrán, todo o Fisterrán se sente orgulloso da nosa Semana Santa. Pois Don Emerito ten un papel fundamental, non? Eu penso que eso sempre o hai que poñer en valor, e non hai que olvidalo, non? Porque temos a memoria a veces moi non sei como explicarlo, non? Claro, olvidamos moi pronto, non? Olvidamos moi pronto normalmente os nosos referentes. Por iso, recuperar a obra de Don Emerito, como estaba explicando ao principio, é fundamental neste momento, porque eu creo, non é porque eu diga eu non estaba ni siquiera que eu diga, non? Pero eu creo que se este libro se demorase 5 ou 6 anos máis, iba a ser casi imposible ser capaz de facelo. Porque, bueno, nós aquí, é o que dicía antes, contamos co valor inmenso das persoas que aínda recordan a Don Emerito que o trataron e que tiveron pois unha vinculación con el moi estreita. E esas persoas pois cantaron as cancións, explicaronnos como se facía, como era a Fisterra dese tempo, para poder recoller isto, porque podense facer moitas cousas de oídas, non? E agora podo escribir un libro sobre, que sei, pois Vasco Pérez Mariño, non? Foi un Fisterrán, bueno, unha figura da historia de Fisterra que viviu hai 700 anos, non? En 1300 e pico, pois claro, podes facer esa biografía, pero vai ser máis de documentos que podamos xuntar ou tal, que do que ti poidas plasmar aquí con testemunhos veraces, reais, que dan fe e que lle dan un valor ao libro moi importante, non? A figura de Don Emerito, nós podríamos estar aquí horas e horas, e eu seguramente, a pesar de ser biógrafo da súa obra, quizás non sexa nin de longe a persoa máis autorizada para falar dele. Eu creo que hai que estar persoas
que trataron a don Emerito, persoas maiores, que nos poderían falar seguro que aquí nesta sala hai persoas maiores que tuveron que coñecer a don Emerito, seguramente estiveron con el nas pois na súa profesión, non? Porque don Emerito ademais era tan xeneroso que ele iba ca súa egua, o seu cabalo, polas aldeas, daquela non era como hoxe, non? Hoxe a xente vai no coche e vas con pero daquela había que ir co cabalo, e ao mellor corredoiras destas que non había maneira de chegar aquí, ao mellor se salía de Fisterra, ao mellor hasta a noite non volvías a casa, non? Eses médicos de verdad, non? Que eran os médicos que non che chegaban ali, collía o 061, anda che ambulaxe, colle os datos e tal, non? Estaban aquí todo o día ao pé da cama, explicando tal, ao mellor xa estaba ao lado da persona, non tiña nada aquí para ser, pero simplemente estar ao seu lado, falando, tomando mate e tal, contando 4 contos, xa curaba, non? Eses tratamentos que non teñen que ver ca química, pero teñen que ver ca espiritualidade, non? Con que a veces hai palabras ou hai compañías ou momentos que fan tanto como calquera droga que nos suministren hoxe por vena e tal, non? Entón, eu creo que don Emerito, claro, é unha figura moi querida pola súa vertente profesional, xa digo, porque non cobraba, iba a moitos sitios e hasta veces deixaba cartos debaixo da cual que don Paco, non? Eran personas que iban tal, bueno, pues deixaban tal, facían, a xente tampouco tiña, farían o que faría a xente o que podía, non? Se podía dar algo. Entón, bueno, na súa poesía vai recollendo, a medida que ledes os poemas do libro, encontrades vos unha persona que está, o que está contando, o que está deslendo era o que estaba vivindo, non? Ele vai che contando que iba polas corredoiras a cabalo e tal, entonces, claro, impacta moito, non? Sobre todo as persoas que nos dedicamos a escribir, non? Eu tamén publico libros de poesía, de ensaio, e eu tamén escribo, ou intento escribir desde a emoción, non? Porque a poesía non é un xénero como é a narrativa, non? Ou o ensaio, que son xéneros máis de plasmar unha idea e desarrollala. A poesía é para sentir, non? Cando che digo que ese poema non me entende, que non é de entender, non hai que entender a poesía, hai que sentila. Se unha persona se adentra na poesía para entendela, é como se eu tampouco entendo cando escoito unha canción e me gusta, non? Cando escoitamos cancións de moda, estámolas cantando 50 veces, non sabemos nin idea do que di, pero gustanos, verdad? E dices, hostia, pero é justa, é que di? Non sei, pero gusta, a poesía é un pouco, é o mismo, non? Entón, don Emerito era un orfebre da poesía, depois que utilizaba moito a arte menor, non? Que a arte menor é un xénero pouco valorado, pero que está moi presente na nosa tradición literaria xa desde a época medieval, non? As cantigas que veñen, fixade, Rosalía de Castro publicou Cantares Gallegos. Cantares Gallegos, os cantares eran as cancións que se cantaban, e sin embargo un libro de culto, non? En Galicia, pero a xente asocia, non, son poemas fáciles, parece que non son poemas elevados de axiñan embargantes adoito estábamos, que ninguén sabe de que fala. Entón, don Emerito usa outro rexistro, un rexistro popular, un rexistro próximo, que fai que as persoas se emocionen, non? É moi difícil quedarte con un poema, non? Pero a súa muller, por exemplo, escribía allí poemas nos que iba contando o que iba facendo. Entón, cando ven a Fisterra, a primeira vez pasa por Sardiñeiro e tal, e vai contando como era Sardiñeiro, como era Fisterra da época, non? Ele ten un poema, que é un gran poema, que é La Vía de Finisterre, que escoitaríades moitas veces, e que, se vos fixades ben, ele vai contando como é, e vai dicindo exactamente todo o que ve, non? De la tierra en el confín hay un pueblo marinero, que del mundo es el primero, si empezamos por el fin. Le llaman y con razón Finisterre, y es sabido que pertenece al partido judicial de Corcubión. Comunica a las dos villas una carretera hermosa, con perspectiva preciosa, cuidada de maravillas. Esta linda carretera serpentea entre pinares, a la vista de dos mares, el de dentro y el de fuera. Del camino a la mitad hay una bonita aldea, que cualquiera que la vea le parece una ciudad. Esta aldea es Sardiñeiro, y en ella los caminantes se apean unos instantes para tomar un chanqueiro. Tiene un gran aserradero, comercios de ultramarinos, donde venden buenos vinos del condado y del ribeiro, y tiendas de mercería, de ellas la más importante, y no es porque esté delante, es la de Pepe García, que ainda existía, ¿no? Que estaba al lado de Pilar. Y algunos metros después, sobre el hermoso playal, la fábrica colosal de cerdeiras Don Andrés, que era fábrica de cerdeiras, que estaba en Sardiñeiro, donde manos femeninas, blancas y también morenas, preparan latas rellenas de riquísimas sardinas, que tomarán con deleite el menestral y el magnate, unas veces con tomate, otras veces con aceite. Dejemos este lugar y sigamos caminando, las bellezas admirando de los campos y del mar. Pronto se alcanza la sierra, fijaros, él xa se chamaba a serra,
nos anos 20, non di, pronto se alcanza la sierra, donde hay tan solo una casa, y después que esta se pasa, se llega al fin de la tierra. Vemos la playa grandiosa llamada La Langosteira, y la de Calafigueira, que aunque es más chica, es preciosa. Y ya en la villa al entrar podemos al punto ver que hai chiquillos a barrer, según frase popular. Xa dicían tamén, a barrer, hai xente a barrer. Non, a barrer é unha expresión nosa, non? É unha expresión pisterrana, pois xa usaban nos anos 20. Hay varias ferreterías y comercios de tejidos, 4 bares bien surtidos y otras tantas barberías. Había 4 bares en Fisterra cuando Don Benito escribe este poema. Pero fijaros, hay fondas, confiterías, y al aire libre o encerrado se encuentran en el poblado 52 fruterías. Fijaros, había 52 fruterías. Isto non é porque lle quede ben, é porque era así. Porque eu estuve mirando o Concello, un documento e tal, e poñeche o que había. Tantas fábricas, que eran os que levaban as fábricas, aquelas fruterías. Por que había tantas fruterías? Porque a aldea, que era dele, a súa arriba, vendíase moito en Fisterra, e levábase moito. Eu encontrei na hemeroteca certámenes que había fai moitos anos que ganaban casi todos os premios, eu creo que enseñan a ti, as vacas, os bois, desta zona, porque esta era unha das grandes zonas do agro de todo Galicia, iban as mellores feiras que tal, e iso e desas hemerotecas e encontrades cosas. E claro, Don Benito vai contando nos poemas todo eso, non? Por iso digo que isto é como, eu cando me adentro a poesía de Don Benito, é como se fose unha foto da Fisterra do siglo que tocou vivir, non? E non hai nada máis bonito que haxa alguén que se ocupe de contar como é eso para o día de mañán, que hoxe nós poidamos ver eso, que poidamos acercarnos. Pero claro, todo o mundo vai falar Don Emerito, pero agora todo o mundo pode ler a Don Emerito, todo o mundo pode ver. E que di aquí? Porque, vale, depois hache decir, empeza a decir, non, tiene calles empedradas de caprichosas maneras, algunas tienen aceras y las hay adoquinadas. Como en otras poblaciones hay casas pobres y ricas, unas grandes, otras chicas, con ventanas y balcones, y las hay con galería, y hasta las hay con jardín, donde florece el jazmín, la rosa y la peonía. Tiene una plaza cuadrada, en donde la gente moza alegremente retoza los días de foliada. Hacia el final de la villa, después de pasar la plaza, nos impresiona la traza de una bonita capilla. Es que todo es así. En ella a las 11 horas celebran segunda misa, a la que acuden con prisa las chicas madrugadoras. Tiene el pueblo su casino, en el que los caballeros intercambian sus dineros, aunque sin perder el tino. Hay un castillo en ruinas, al pie de cuyas paredes tienden a secar las redes con que pescan las sardinas. Estaba don Paco co castillo arreglando para facer un museo de Fisterra, que é un proxecto que quedou inconcluso, lamentablemente, non había recursos. Ele xa está dicindo, contando todo. Dentro de pouco tendremos en el castillo citado un museo que allí instalado con orgullo mostraremos. O sea, estaba che contando que efectivamente, que nós ahora vamos a la hemeroteca e lemos eso, estaba así co castillo de Fisterra. De la villa separado está el templo parroquial, que es de tiempo inmemorial y de mérito probado. Su santo Cristo famoso es por todos venerado, y a sus plantas se ha postrado más de un señor poderoso. Y millares de devotos desde tierras muy lejanas en grandiosas caravanas vienen a cumplir sus votos. Solemnísimas funciones tienen lugar en el templo, que pueden servir de ejemplo por sus cantos y sermones. Y la Semana Mayor la celebra el vecindario con fervor extraordinario y excepcional esplendor. En el domingo siguiente, Pascua de Resurrección, es tanta la animación que aquí no cabe la gente. Para llegar hasta el faro hay un hermoso paseo, incomparable recreo de la vista en día claro. Pues se ve en el lontanance el Pindo, Carnota, Lira, y si más atrás se mira los montes Louro y Barbanza. Nos podemos extasiar contemplando emocionados del camino a los dos lados la grandiosidad del mar. A veces tranquilo, quieto, parece un enorme espejo, otras frunce el entrecejo y nos infunde respeto. Pues se encrespa enfurecido por encima del centolo, un peñasco que está solo y el pobre muy aburrido. Después de haber contemplado la incomparable belleza con que la naturaleza este paraje ha dotado, puede el faro visitarse y escuchar de la sirena aquel rugido de hiena por el que no hay que asustarse. Y el semáforo también puede verse en un momento, su personal muy atento recibe a todos muy bien. Ya de noche por la plaza veremos en el paseo el gracioso cantoneo de tanta linda rapaza. Las chicas con sus varones pasean cantando a coro, mientras el cine sonoro no comienza las funciones. Descrita queda la villa, fijaros, descrita queda la villa en todos sus pormenores. Vengan aquí los señores a ver esta maravilla.
mejor que en San Sebastián y más barato que allí. Se pueden bañar aquí y más limpios quedarán. Vengan pues, sin vacilar, a tomar aquí los baños. No les habrá de pesar, pues a más de disfrutar vivirán muchos más años. Así escribía don Emerito. Así escribía don Emerito. Isto é a fisterranía, quero dicir, isto é un exemplo do grande que é o noso povo, non? Ainda que moitas veces o vemos como pequeno, ou temos as nosas miserias, os nosos defectos, somos raros, somos difíciles, non? Temos as nosas manías. Pero temos que sentir orgullo por estas personas, non? Porque ao final o legado que nos deixan é o que dá sentido ao que significa Fisterra, non? Ao que pode vivir calquera por moitas cousas, porque se come ben, porque temos unhas praias de maravilla, porque temos un entorno paisaxístico excepcional, porque temos sitios maravillosos, pero tamén porque temos estas personas, estas figuras que nos deixaron, como dixo, pois, o mellor de si mesmos, non? Eu sempre digo, non? Hai un poeta que eu admiro moito, que é un poeta cubano que se chama José Martí, que escribiu honrar honra. E non hai mellor honor que honrar a unha persona, non? Que ti, eu, cando me preguntan, bueno, tal, porque perdes moito tempo con certas cousas, para min é un proxecto ilusionante, porque eu sei que haxa 5 ou 10 personas, 20 ou que este detrás, ou lle guste ou non lle guste, eu sei que cos anos, co paso do tempo, esta biblioteca vai a ter unha significación moi importante, porque vamos a ser pioneiros en rescatar estas personas, porque ao final deixaronnos moitas cousas, non? Don Emerito, Don Paco Morís, Ramón Marcote, Alejandro Finisterre. É dicir, eu onte estaba con rapaces no cole, por exemplo, e claro, saliu o tema do orgullo fisterrán, non? Entón eu dixen, pero vos, vedes o que tedes diante? E claro, no grupo tiñan un futbolín, non? Tiñan un futbolín ali diante, e dixen, pero vos vedes o que tedes aí diante? O futbolín, e vos sabedes quen fixo o futbolín? Quen foi o futbolín? Alejandro Finisterre, Alexandre Finisterre. Dixen, pois eso é verdad, pois ese é un patrimonio noso, do que temos que presumir, que vas a calquera sitio do mundo e sabese que o futbolín é idea dunha persona que viviu entre nós, non? É que, como nos vamos a sentir orgullo, non? Como nos vamos a sentir orgullo do refranero fisterrán de Don Paco Morís, no que recolle 1500 refráns que hoxe xa se perderon a maioría, quero dicir, vos hoxe ledes no tomo dedicado a Don Paco, ledes eses refráns, e quedades perplejos, dices, pero isto que é? Porque claro, a xente de antes fiábase, iba ao mar en función da fraseoloxía, non? Antes había un saber que non estaba nas isobaras, nin estaba en Pemán, nin estaba no Meteosán. A xente collía, si entra a borraxeira polo berrón en un mar de fora, non sei, non, tal. Entón a xente se sabía que non podía ir porque esa borraxeira tal. Entón, eses ditos, esas formas de tal, eran moi importantes. Claro que hoxe, eu miro no móvil, aquí se chova o lucho, pois claro, pasa o que pasa. Que tanta tecnología e ao final nin se cumpre se funciona o móvil, non? Era como do barco aquel, non? Que tiñan os aparatos que tal, pero ao final fiáronse por o outro que dixe, non te vais por aí, mete por fora aquí, se vas por dentro tal. Entón, moitas veces, o aparato está moi ben, pero o conocimento é máis importante porque a tecnología pode fallar, non? Entón, claro, é como as matemáticas. Eu si colle a calculadora, sí, pero ti nun momento dado non te a calculadora, e que faz? De cabeza. Claro, tens que tirar, non? Entón, o que falamos, non? Estes autores foron moi importantes para nós, son moi importantes. Entón, a tarea de recuperalos, de poñelos en valor, de que nós sintamos orgullo, de presumir, porque, como dicía este rapaz, eu tiño Alejandro Fisterra, outro tal, eso é moi importante, porque a autoestima é o que lle dá sentido a todo na vida, que ti te sintas orgulloso do teu, non ter esa vergonza histórica, non? Os gallegos sempre fomos moito de, parece que somos menos que os demais, non? Parece que os demais teñen máis dereito, e nós temos ese prejuicio histórico, non? Ou mesmo nós, cando eu muitas veces estou no traballo, e vexo compañeros que mellor en día mal, e vexo, o que chove se rir, pero que máis dá que chova, tío? Pero xa estamos falando mal de nós, se chove que chova, ou se vai, se dá non pasa nada, eso tamén é bo, tes estas outras cousas, dache verde, hai xente que escapa do calor, ou que ven a buscar un pouco de fresco, pero non sempre estamos, non? Non é que, aquí pastou unha merda, porque aquí está, pero por que? Se nós temos pouco que sentirnos orgullosos, temos unha comunidade rica en todo, quer dizer, os gallegos somos un pobo que demostrou en moitos contextos e situacións moi difíciles salir adiante, quer dizer, que nos enfrentamos a retos todos os días e non temos por que ter
é sempre ese rollo de carallo que podemos andar como a pirichona, non? Entón, eu creo que Don Emerito era o claro exemplo de que unha persona pode facer grande unha comunidade podendo estar noutra, porque Don Emerito, unha vez que leis a súa obra, e leis todo o que fixo, que era un intelectual grandísimo, se chega a estar en Santiago, Don Emerito hoxe estaría sonando entre os autores das letras gallegas, ou Esmorista de Camán, ou Alejandro Finisterre, por qué? Porque son os grandes, pero el preferiu ir para aquí, preferiu renunciar, digamos, a esa gloria, non? A gloria do momento, do tal, porque considerou máis atractivo e máis interesante ese traballo, non? De volcarse con un pueblo que necesitaba de él, e eu creo que iso que hai que valorar, non? Que a veces non todo é o material, non todo é o que me dá a min fama, o que me fai mellor, senón o que che enche, o que che fai sentir ben. O máis importante na nosa vida, o que queiramos facer, que che faga sentir ben a ti. Da igual que che critiquen, que digan isto non vale para nada, ou este libro, que máis dá un libro, a que lle importa? Da igual, sempre vai haber alguén a que lle importa. Sempre vai haber unha persona que lle interese, ou que queira conocer esta persona, neste caso, a obra de Don Emerito, non? El xa dixo, aquí, claro, conocemos solo unha parte, aquí no libro quixemos xuntar, digamos, a parte de Fisterra, porque claro, se abordamos a obra de Don Emerito máis alá de Fisterra, farían falta 2 tomos, porque, bueno, Don Emerito, sabedes, nacido en Corcubión, e el tamén fixo moita obra, por exemplo, para o tema religioso en Corcubión. O novenario de San Marcos de Corcubión é de Don Emerito, todas as composicións. Eu aquí só recollín os signos de San Marcos, porque pareceume, bueno, é unha mostra máis, pero non quixen entrar xa no tema das cancións religiosas que ten, porque senón, claro, teríamos que facer eu creo que os libros non deben ter unha extensión tampouco tan que asuste, non? Que sexan manejables, non? Que máis ou menos, por 300 páxinas, 200 e pico, pois máis ou menos podes achegar, non a ler, pero se facemos libros que son tostóns, a xente, pois, dá un poquinho para atrás, non? Bueno, Don Emerito, do resto da súa función social, eu creo que todos os que estamos aquí conosémola, non? Quero dicir, estuvo sempre vinculado, como dixen antes, ao tema do coro, estuvo moi involucrado co casino, non? O que hoxe é unha entidade, bueno, xa non ten a actividade que tuvo, pero durante moito tempo foi unha entidade moi importante en Fisterra. Que a cofradía axudou tamén a Don Paco tamén a lanzar a cofradía, porque estes eran prohomes que estaban prácticamente en todo, non? Porque, como dicíamos ao principio, a sociedade fisterrana deses anos, os anos 10, 20, 30, era unha sociedade que, ao mellor, aos 8 ou 9 anos, a xente tiña que ir para o mar. Non era como hoxe, non? Que tes unha idea de se os nenos non poden traballar, tal, aquela sociedade, entón, os que tiñan un pouco, estaban en todo, non? É o caso de Federico Ávila, de Don Paco, de Don Emerito, destes que eran os que tiñan, digamos, os medios, bueno, en moitos ámbitos, por exemplo, sanitarios, foi moi importante, non? Cando foi o virus do piollo verde, esta que foi, o tipo, o santemántico, ese foi tremendo, non? Está recollido moito no libro de Don Paco, porque foi un pouco o máis o abandeirado foi Don Paco, ainda que foron os dous, porque morreran moitísimas personas. Nese momento en Fisterra era moito pior que o que é o COVID, é dicir, en Fisterra morreran ese ano, que foi no ano 43, me parece que morreran, non sei, 13 ou 14 personas, que todas con eso, hasta poñían bidóns cheos de agua fervendo para tirar a roupa, tal, porque non se sabía onde viña o foco, tal, e montaran un hospital de campaña onde estaba o Cabo Finisterre, tal. Bueno, fora unha situación tal, o Ayuntamiento reconociu ese labor, un reconocimento público que está o acordo no pleno da corporación, fora un acordo de memoria, pero debe estar no libro tamén ese acordo, na parte dos documentos anexos, creo que está, sí, está aquí. Con la Corporación Municipal de este Ayuntamiento, en sesión ordinaria del día 17 de agosto de 1944, adoptó, entre otros, el siguiente acuerdo. A propuesta del señor alcalde, la Corporación Municipal, recogiendo el sentir unánime del vecindario, acuerda por unanimidad hacer constar en el acta el agradecimiento de la misma y un voto de gracias a los señores don Aurelio Banet Marchán, jefe provincial de Sanidad, don José Manuel Pérez Álvarez, médico epidemiólogo del Instituto Provincial de Higiene, don Francisco Esborir Recamán y don Desiderio Paz Figueroa, médicos de asistencia pública domiciliaria de este municipio y personal de la Jefatura Provincial procedente estatal por el tipo sesantemántico que sufrió esta localidad en el año último de 1943. Ya
que las acertadas disposiciones de los señores citados facultativos y medidas adoptadas como aislamiento de los familiares de los atacados, envío de estos a hospitales y desinfectación y otras evitaron que tan terrible enfermedad se propagase como amenazaba a la mayoría de este vecindario, que debido a esas medidas quedó reducido a un número pequeño. Acuerda también que ya por este ayuntamiento, ya por los organismos competentes, se abre el oportuno expediente para obtener de los poderes públicos la concesión de una recompensa de las creadas para estos casos a los referidos señores médicos por su comportamiento durante el tiempo que esta localidad estuvo afectada de tipo cesante mano. Pois isto fora unha epidemia moi grave que viviu Fisterra, non? E na que Don Emerito pois tuvo un papel moi importante, non? Entonces, bueno, eu nada, creo que tampouco, bueno, non sei o tempo que temos, pero xa vamos ben de tempo, non? Xa vamos ben, xa levamos 3 cuartos de hora. Eu creo que, nada, animo-vos a, se non lestedes o libro, que o leades, porque eu creo que é moi interesante que conosamos as culturas que forman parte da nosa historia, da nosa cultura. Se tedes calquera pregunta, aproveitade que eu estou totalmente libre, teño despois que atender a miña filla má, pero como pidín libre, de momento ainda teño un margen de tempo, así que calquera cousiña que queirades unha observación ou unha pregunta, estou a vosa disposición para o que queirades, vale? Moitas gracias. Aproveitando xa que creo que nós coincidimos contigo, Modesto, queremos aproveitar xa que temos os representantes políticos aquí, que ao fondo na parte dianteira, para propoñer que fagan unha rúa a Don Emerito. Sí, a rúa ten, pero é un carreixo, pero unha rúa máis grande. Eu creo que unha personaxe... Bueno, nós fixemos unha petición que foi o día da presentación institucional, cando estábamos concelleiros da corporación, nós pedíamos, claro, que Don Emerito fixemos a proposta da praza de Fisterra porque, digamos, simbólicamente o lugar donde se levou a cabo toda a actividade cultural de Fisterra, non? Hoxe a xente vai ao muelle, sí, a xente vai ao muelle, que están os tindiretes, pero toda a vida a plaza foi sempre, a plaza de Fisterra era a plaza onde se facía todo, o entroido, toda a Semana Santa, as festas, era todo. De feito, eu teño fotos das festas de tal, ainda estaban as cariñas, os corpos, que fala Don Emerito nos poemas, non? Que salen ten un poema no que lle pide ás autoridades que tomen medidas e que non salgan os porcos e as galiñas ao día da festa, non? Porque era bastante habitual, non? Era outra época, non era como hoxe, non? Afortunadamente as cousas tamén van evolucionando. Entón, nós... Era festa para eles, non? Claro, era. Xa, tiña un porco, como matar un porco, xa tiñas a man. Bueno, dentro dun mar era... Pero era bastante común, non? Eso era moi frecuente. De feito, hai bastantes fotos, non? Porque Milagros, que colaborou tamén connosco, Milagros, que está aquí, que non ten unha exposición arriba, non? Milagros Ribeiro. Claro, pois Milagros ten varias fotos nas que se ven nas festas, os rapaces, todos os nenos xogando, están as galiñas, os porcos e tal. E Don Emerito era unha cousa que lle daba bastante, non? E dicía, isto hai que controlarlo, daban as autoridades, para que están, pero claro, quen controlaba o paisano se lle abría o chollo, o coche, non? O rollo para... Tal, entonces, bueno, nós aproveitamos para facer esa petición, non? Porque nós creemos que merece, porque claro, Don Emerito, non sei se sabedes, ten unha... non é unha rúa, porque el ali pon tal, pero en realidade non é unha rúa, porque a rúa ten que abrir por un lado e ter unha salida. Sin embargo, é desde a subida, desde a casa que é de María José, deste de José Lifón, non? Que son dos de... como se chaman, os do que teño carpinteiro, de José do Muño, pois é desde abaixo hasta a casa desta, como se chama, de Manuela, bueno, non me acordo o nome, que andaba con peixe, bueno, non sabe o nome. Ten a plaquiña ali arriba, pasando aquela por baixo, non, esa dali. Serán, sí, a dali, exacto, Manuela. Pois eu creo que son 25 metros, debe de ser, e non é unha calle, porque é, se te fijas ben, é subir unha costa que tal turma, e chega hasta ali adiante, pasando a casa onde vía de Piraña ali á esquerda, e a baixada aquela xa acaba ali, que creo que ten a de, ali unha plaquiña, non? Unha placa verde, a verde que está arriba, e a outra que tal. Entón, claro, non fai justicia, eu creo que un personaje da altura de Don Emerito, ese carrexo. Eu creo que calquera persona con un mínimo sentido común entende que unha figura tan importante que falamos, enche na boca de cando dicimos o entroido de Fisterra, o máis tradicional da Costa da Morte, Don Emerito.
Home, se usamos a Don Emerito porque nos interesa o aquel, a Semana Santa de interés turístico, porque Don Emerito fixo as letras da danza dos paus, da morte do Redentor do outro, tamén é importante, porque é outra tradición importante. Don Emerito, claro, ter un carrexo, home, eu non é por nada, eu non son ninguén, está claro, non teño ningún interés personal, nin son familiar, nin teño nin mi lucro deso, nin tal, pero, claro, fago unha petición que creo que é xusto, non, pasa que despois, claro, eu de sempre, non, nunca chove a justo de todo, non, entonces, claro, son cousas que tal, pero eu creo que todo o mundo coincide que merece algo mellor, non? Merece algo mellor. Eu penso que ao final eso é importante porque o día de mañán eu sempre o tuve en mente, non? A idea da Biblioteca da Fisterranía é recuperar estes autores e que esa recuperación continue hasta hoxe. Entonces, cando acabemos cos clásicos, haberá un libro de Alexandre Nerium, un libro de Roberto, de Mónica Góñez, un libro de Miguel de dibuxos. Entón, vamos a ser unha biblioteca viva que pasen os anos e que ti podas conocer toda a historia da cultura de Fisterra, entón, tanto a Dantes como a viva, para que sea unha biblioteca viva, porque non queremos que sea unha biblioteca de difuntos. Xa temos as letras gallegas que é fúnebres, celebra solo mortos. Eu non estou moi de acordo con esa teoría, pero dejamos unha cultura funeraria. Eu creo que a cultura ten que ser viva, non? O bo da cultura é que ten que ser viva. Entón, no caso da biblioteca, unha vez que acabemos cos autores clásicos, a nosa idea é que eses autores leven os reconocimentos que teñen que levar. O caso de Don Emerito e Don Pacos Morís, fillos adoptivos de Fisterra a título póstumo. Entón, eso trasladarase ao pleno da corporación, nós faremos unha proposta e os concelleiros que voten eso, que digan se están de acordo que Alejandro Finisterre ou dese Don Emerito ou tal, eu penso que debería de ser unánime, non? Eu creo que ninguén debería de ir en contra deso. Ramón Marcotti, fillo predilecto, que nacido en Fisterra, entón é fillo predilecto. Alejandro Finisterre, fillo predilecto, porque nacido en Fisterra. Entón, os que naceran en Fisterra, entón, unha vez que se fajan eses acordos, que eso é un pleno extraordinario, e toman ese acordo, dase aos familiares un pequeno pergamino onde se recolle o acordo do pleno, pode-se poñer unha plaquiña na casa na que me naceron, por exemplo, na casa, e faz unha ruta, a ruta da cultura, imaginamos. Empezamos na casa de Don Pacos Morís, que ali na calle Patres, empezas, onde estaba Don Paco, chegas ao Ayuntamiento, baixas para baixo, Santa Catarina, xa tes a casa onde viu Don Emerito. Baixas para baixo, tes a de Sere da Lavanca a man dereita. Sigues tes a de Alejandro Finisterre, o mesmo camiño. Sigues o Capitán Traba na plaza. Baixas para tes ao lado a dereita a Capilla do Buen Suceso, que é un monumento histórico. Tes a plaza tal. Baixas polas escaleiras para baixo, xa tes a plaza de Morís de Camán, o Castillo de San Carlos. Podemos facer de Fisterra algo máis alá, pero para iso teñen que estar recollidas esas obras, para que ti digas, aquí naciu Alejandro Finisterre, inventor do futbolín, editor. Nesta casa viviu Don Francisco Morís de Camán, historiador, e tal, tal. Entón, eso vai nos dar tamén, como pasa con Rianxo, cando non a Rianxo, vexo, a rúa de Manuel Antonio, Rafael Dieste, Castelao, pasa, é moi importante para un pobo ter esas rúas. Eu penso que a través da Biblioteca da Fisterranía o seguinte paso ten que ser eses acordos dos plenos, das corporacións, a fillo, o caso de Don Emerito, fillo adoptivo de Fisterra, que non nacido en Fisterra, e Don Pacos Morís, fillo adoptivo. Iso, fillo predilecto, Matías Escarí, fillo predilecto. Os que naceron en Fisterra, fillos predilectos. Eu sou dos fillos adoptivos. Eu creo que ese vai ser un cambio para Fisterra moi importante, porque nos vai a dar unha proxección grande e ao mesmo tempo creas algo máis de vida, de dicir, pois mira, unha visita turística polas casas de onde viviron os grandes intelectuales, además que os temos en todos lados, porque temos en Fisterra, pois, como vos dixen, desde a calle Patres hasta o Castillo de San Carlos, e vas a Paños ao Muelle, e subes outra vez, e tes todo Fisterra coberto. E depois tes, en Vallas, a Matías Escarí, en Dullo. Tes, en Sardiñeiro, Matías é de Denli. Bueno, de Denli, é verdad que é de Denli, pero bueno, digamos, depois era, é verdad, nunca, cuidado, é de Denli, aí se che toque ben. Claro, e despois, Ramón Marcotti en Sardiñeiro, que ainda por riba tocamos, temos autores que tocan todas as parroquias, non? Más ou menos, eso é un valor importante, non? Eu creo que eso é, o que dixía antes, honrar honra, non? Entón, eu digo, para mí é o máis bonito deso. Pa que? Home, eu xa digo as ideas, os políticos son os que tedes que levar as cousas adiante. Nós temos que facer o traballo e dejamos de lanzar as ideas, e despois se as collen ou se van a bando ou non van, que xa non depende de nós, eso depende de quen ten a potestad para eso.
Esos son os plenos, non, das corporacións. Sería moi bonito que eses acordos se sacaran por unanimidade, pero claro, tamén son consciente que eso é moi difícil, non? Claro, é un brindis ao sol, porque ao final pasou con Alejandro Finisterre. Eu recordaba estes días, non? Cando fui de Alejandro Finisterre fui unha humillación para Fisterra, porque eso ao final non fui avante. E Alejandro ven de México a propósito de Fisterra para ese acordo, e ao final marchou ca muller. Eu estuve falando con ele, estuve moitos anos moi aplicado con Fisterra, eu hasta que lle quitei na cabeza e dixi, mira, non pasa nada, son cousas da política, pero ti sabes que te queremos moito, e Fisterra ao contrario, a xente te queres e tal. Entón, claro, antes era máis difícil tamén, porque era unha proposta política, non? Había un partido, entón, se apresenta un partido, pode haber outro que bate igual, pero neste caso é unha iniciativa de fora. Eu solamente dúas cousiñas. Primeiro, agradecer a todos aqueles que fixeron posible isto, as nosas colaboradoras, Modesto, Guadalupe, Xosé Iglesias, que nos cedeu ali unha carta mariña, por suposto a Consellería de Cultura, isto aquí presente, a todas aquelas persoas, as compañeiras, agradecerlle enormemente o esforzo e o traballo. Por outra banda, quero dicirvos que creo que estou de acordo con Modesto en todo o que falou, e creo que as nosas inquietudes que temos desde a Comisión de Festas de San Vicente é a calidade de vida da nosa xente. Entonces, creo que é moi importante reutilizar os espazos. Primeiro, non deixalos caer, vale? Nós, se non fixéramos ese esforzo no seu momento, esta escola estaría feita escombros, vale? Hoxe en día, pois podemos ter un espazo para que a nosa xente poda vir aquí, poda contar un conto, poda ler un libro. Entonces, non deixemos caer o patrimonio que temos. Eu creo que non é unha cousa de partidos políticos, como decía ben Modesto, é unha cousa de todos. Temos aí a escola de Mallas, o máis xa vou metendo fío, porque creo que é moi importante. Hai que darlle unha utilización. Esa escola foi tan importante como a de Dullo, como a de aquí do Vilar, e outras cousas. É dicir, non podemos deixar caer estes edificios, hai que darlle unha segunda vida. E cabe en nós que se faga e que a calidade de vida da nosa xente tamén vai enfocada neses espazos e que podan achegarse a compartir e non evitar esta gran epidemia como é a soidade. Vale, desde as consellerías de cultura e os servizos sociais hai que tratar de que a nosa xente se sinta acompañada, vale, achegando espazos, incluso achegando esforzos. Hai un proxecto moi importante que vos quero trasladar. Nos, de feito, aproveitando, xa non vos dou a chapa máis, aproveitando, vin outro día que en Madrid hai como unha especie de banco de horas. Banco de horas que é achegarse a aquelas persoas que viven soas, aquelas persoas que non teñen o mellor, non somente familia, que se poden ter familia, pero que se sinten, son persoas autónomas, pero viven soas. Entonces, é importante facer un banco solidario de horas. Nos levámonos nos nosos estatutos. Aproveito aquí que estamos todos agora, aquelas persoas que queiran achegar unha hora do seu tempo para poder falar un conto con aquelas persoas que viven solas, estamos dispostas, xa facendo hincapé. Vale, ahora, darvos gracias a todos por estaredes aquí, vamos a disfrutar dun chocolatiño e gracias a todos, non máis que decir.